Baixo a organización do Club Natación Boiro e o Concello, este vindeiro domingo vai celebrarse en Carragueiros a cuarta edición da travesía a nado Illa da Bensa. A proba reunirá a máis de 200 nadadores, dende as categorías alevín a máster. Os primeiros comezarán a nadar a partir das 10:30 da mañá. A travesía non vai a ser unha travesía como todos os anos, con todo o mundo de unha sola salida, senón será con varias salidas. Protocolos, temos que ter uns protocolos, e, bueno, as distancias que temos serán a élite e a máster, serán de 3.500, logo teremos outra salida que será de alevín infantil e unha popular de 1.000 metros e unha de menores para 200. Unha das principais novidades desta edición será a participación tamén na proba de persoas con diversidade funcional. Este ano é a primeira vez que facemos unha travesía inclusiva para persoas con mobilidade reducida, tanto para a de 1.000 metros como para a de 200 metros. Dende o Concello destacaron a importancia desta travesía. Non podemos parar de practicar deporte, os nosos nenos necesítano, os nosos deportistas necesitan tamén, como non, financiación, e por eso nós estaremos aí, seguiremos presentando eventos deportivos no que queda de ano, e nada máis, cuarta travesía desta proba, que é unha proba espectacular, porque a min personalmente a natación gústame moito, como todos os deportes, e máis aínda en aguas abertas, non? Na presentación da proba tamén tomaron parte representantes da empresa Gealsa Rianxeira, principal patrocinador do Club Natación Boiro, e tamén da Clínica Dental Rebeca Ozores, que colabora na organización da proba.